Na clase de terceiro A estivemos facendo un proxecto das plantas e o castiñeiro. Como en todos os proxectos, fixemos unha hipótese que se trata de poñer todo o que sabemos antes de estudar. As partes das plantas. A raíz é a parte da planta que non se adoita ver, porque medra debaixo da terra e absorbe auga e sales minerais. O talo é a parte da planta que se encarga de suxeitar e transcorre auga e outras sustancias. Poden ser leñosos ou grosos, como a das árbores, finos ou herbáceos, como a das ervas. E nos follos distinguense dúas partes, o peciolo e o limbo. Segundo o gordo, as follas poden ser lisa, dentada ou lobulada, e segundo a forma, poden ser acorazonada, lineal e entre outras. As plantas tamén realizan funcións vitais, a reproducción das plantas. A flor é o órgano que as plantas utilizan para reproducirse. Nela distínguense varias partes. Os estames son a parte masculina da flor, o pistilo é a parte feminina da flor, os séparos son as folliñas verdes que forman o casulo, os pétalos son follas Nutrición das plantas. As plantas non necesitan alimentos de medio, que senón elas mesmas o fabrican. Para ello necesitan sales minerais, dióxido de carbono, auga e luz do sol. En canto aos tipos de plantas, temos os angiospermas, que teñen flores grandes e vistosas, e un exemplo de iso é o noso castiñeiro. O seu tronco é groso e mide 2,8 metros. A súa folla é así. O seu froito é a castaña que medra dentro do ourizo e a súa corteza é así. Información científica, castiñeiro. Nombre científico, castaña sativa. Dimensións de 20 a 30 metros de altura. Tronco dereito e grosso de ata 2 metros de diámetro. Froito castaña. Follas caducas. Márgenes aserradas e dentes agudos. Aplicacións, mobiliario e construcción naval e manuos de ferramentas. Como curiosidade, chegou a España co Imperio Romano, grazas á afición dos romanos ás castañas. As gimnospermas teñen flores pouco vistosas, como o piñeiro. As plantas en flores clasificanse en nidos e en